Tomerei o risco, sentenciou César. Para o correr fixo, dixo Froilán nun momento no que conseguiu valeirar a boca. Respirei contendo as ganas de matalos os dous. Podía ameazar e incluso se me pillaba inspirada volver e cumplir a miña promesa de tocar día moral ata que me fixese caso. Pero sabía que era unha posibilidade entre un millón. De que vives? Preguntoume César. De nada. En realidade só hai uns días que deixei a miña casa, a xente vai dando de comer por aí. Teño sorte, imagino, respondí. El non parece ter a mesma sorte, dixo sinalando a Froilán. Non sei se terei comida de abondo. El é máis grande, non Cando acabe, estaría ben que marchásedes, e se podes, pechas o garaxe que abriches. Trataba de botarnos. Por que es tan borde? Ataquei. Só che pido un pouco de axuda, e non para min, senón para a cidade enteira. Non teño paciencia para tratar con tolas, volviu o desprezo. Volte e dalle, non estou tola e ti sábelo, berrei. Sabía que decía a verdade, non me quería preto porque o incomodaba. Comezaba a ver realizadas as imaxes que lhe pareceran prediccións fantásticas e tiña medo de que acertara con todo e fose o culpable do destino tráxico de tanta xente. Afrontaba a fase de negación ca maior resistencia posible. Peña, marchamos. Agarroume polo brazo freilán. Non, non marchamos, desagarreime. Imos quedar aquí ata que me faga caso. Se non marchades, chamo a policía. Ameazou. Chama, desafiei. Non, non achames, intercediu Freilán. Xa marchamos, e non te preocupes que pechamos a porta do garaxe. Gracias pola cea, facíame falta. Por que lle lambes o cu? Ben se ve que non vives na cidade. Todo a culpa súa, chorei. Non, todo a culpa vosa, Estou pou Freilán putean vos e deixades vos putear. Ala, xa o dixen. Parecía que acababa de quitar un peso de enriba. Non lle batín, sabía que tiña razón, polo menos en parte. O problema de ter nosa culpa era que non éramos capaces de deixala de ter. Está ben, rendíme. Proilán miroume sorprendido, César aliviado. Saindo do edificio sen esperar por el, unho garaxe empurreio o contrapeso e saín a toda presa para evitar quedar dentro o caer o portalón. Ei, veña, non mo tomes a mal, sinto, eu que penso. Corría Froilán detrás de min. Non, tranquilo, non cho tomo mal, de feito creo que tes razón. Soltei mentras apuraba o paso. Da que por que corres? Seguíame, Froilán. Porque estou cabreada, respondi, Seguimos durante un bo anaco andando rápido entre as naves abandonadas do vello parque empresarial. Non tan rápido como para que Froilán non me puidese alcanzar. Non quería afrontarse o meu enfado. Para un pouco, tampouco quería dicir que fose culpa túa en concreto. Pasa o que podes. Tratou de reconciliarse comigo. Non, non, te razón, é culpa nosa. Seguía enfadada. Se te cansas non podes viaxar e imos ter que quedar aquí toda a noite. Rosmaba detrás de min. Non imos, vou, ti desapareces do medio xa. Se esticulaba como se o fose fulminar cun golpe de man. Calou por un anaco, seguía en poñerse ao meu par. Se aquilo fose unha persecución, pensaría que estaba esperando a que se me acabasen as forzas para cazarme. Tampouco lle ia dar o gusto. Escoita, non quixen ofenderte, dixo deténdose. Escoita a ti, dame igual. Te razón, non fixemos nada para solucionalo, pero eu vou no facer agora mesmo, en canto me pase mala hostia. Dixen sen determe. Vaya, retomas a idea de meterte no niño das víboras e ir matando líderes, riuse. Pois sí, seguía enfadada. Unha vez preguntáchesme se era deses que chaman cazadores. Comezou a dicir poñéndose diante de min para que me detivese. Pois ben, eu tratei de ser deses que chaman cazadores, pero cando chegou a hora de disparar non fun capaz. Non todo o mundo vale para iso. Unha cousa é fantasear con aniquilar os opresores e outra é ser capaz de facelo. Ti non vales. Polo serio que falaba chegou a desconcertarme, pero o aínda enfado axilizou o meu enxenio. E ti que sabes do que eu son capaz? Falou o xenio. Créeme, non és capaz. E máis che vale que o asumas aquí en frío que descubrilo no medio das instalacións do goberno amarelo rodeada de gardas que si sí son capaces de aniquilar a máis insignificante mostra de rebelión. Asegurou. Pois se eu non son capaz e vós non me xudades, que puta solución nos queda?